tardes, Loli, boas tardes, ou bos días ou boas noites, depende a hora que estén mirando este vídeo. Que tal? Hola! Benvidos a Bibliotecas Sabela Labraña. Nos próximos semanas, nos próximos meses, onde vamos a ir contar contos? Que nos lo están pedindo moita xente, dicir, onde vades facer? Sí, vamos a hacerlo. vos a dicir a todos. Mirade, a semana que venimos para Mina, que está en San Adrián. Despois iremos á Biblioteca Clará en Barcelona. Despois estaremos en San Roque en Badalona, que repetimos. Despois iremos a San Adrián, que creo que xa é a terceira vez, me parece, ou a segunda, pero bueno, por aí andarán. Despois imos a Can Casa Cuberta, a Biblioteca Central de Badalona, moi importante, porque ademais ten moitísimo público e seguro que hai moitísimos nenos. Despois estreámonos este ano 2025 en Santa Coloma, na Biblioteca de Can Pixabú. Ou seja que temos xa a faena ata febreiro. Hasta febreiro temos programado, pero aínda así, ainda sairán máis bibliotecas, que o sabemos. Sí. E por eso faremos máis vídeos para ir apuntando os novos que vayan saindo. Claro. Cando nós vamos a contar historias a estas bibliotecas, non só é un contacontos normal, non. Tamén é foliada, tamén é merenda, non é, Loli? Sí, tamén levamos cantigas tradicionais galegas. Tamén nos acompaña algún gaiteiro de algunha entidade galega do territorio. Foliada. Tamén ven algunha vez algunha pandereteira, algún pandereteiro. E se non, levámonos as pandeiretas e tocamos ali cos nenos. Non é un contacontos normal e corrente. É un contacontos con moitísima cultura, literatura, xeografía, teatro... E por eso os nenos o pasan tan ben. E nada máis por hoxe. Hoxe só vos queríamos comentar a programación que temos ahora mismo xa confirmada. Sí, bueno, unha cousa, Anxo. Este Nadal seguramente virá o Pandingueiro. Ah, sí, chamounos por teléfono desde o Caurel que este ano quería vir a Barcelona. Quería vir a Barcelona como fora. E se ven, como ven desde o Caurel, que menos que facerlle unha chocolatada aquí quentiña para el, mentres que está aquí cos nenos. Se queredes saber o que é o Pandingueiro, pois tedes que estar pendentes das nosas redes. Ah, eso é. E nada máis. Nada máis. Un bico grande. Hasta logo.